Pero como apenas temos media hora antes de pechar, eu casi, polo que me decíades antes, invitaba a subir os participantes anteriores, a Edelmiro López e Ricardo Suárez, e así incluímos na discusión a todos os participantes de hoxe. Augusto Pérez Alberti non pode estar, que vou marchar, pero bueno... Os papeliños. Gracias. Así unha reordenación da paisaxe da mesa. Configuración espacial. Vale. Non sei se entre os membros da mesa queredes comentar algunha cousa. Ou se directamente damoslle paso ao público. Vale. Bueno, alguén ten algunha pregunta? Xa sabedes a dinámica, por favor. Esperade a que vos dean o micro, presentádevos, porque emites en streaming e así os que non están aquí poden saber de quen fala. Temos ali primeiro unha man pedida, Iago. Sí, vale. Xesús Rodríguez, da Asociación Umia Vivo. Quería entrar no tema dos protocolos ou das manuales de boas prácticas que temos en distintos ámbitos. Camiño portugués, boas prácticas agrarias, boas prácticas forestais. Logo temos eses documentos sobre paisaxe, sobre peches, cores. Entón, con todas esas ferramentas, o que temos tamén que aclararnos é o carácter vinculante ou non, ou se son simplemente documentos elaborados, algúns de certa complexidade, antes aqueles que temos que informar proxectos ou licencias nos plantexamos para que serven, se realmente foron elaborados con algo de rigor, pero tamén se fala de que non teñen carácter vinculante. Quería saber a vosa postura sobre todos estes documentos. Bueno, podo condensar eu algunha cousa no que me resulta máis cercano, porque non teño grande proximidade cos manuais que teñen influencia no ámbito da construcción, por exemplo, nos aspectos do Camiño de Santiago, pero sí, por exemplo, cos manuais de boas prácticas agrarias, especialmente, por exemplo, con aquelas medidas que están asociadas ao enverdecemento da PAC, por exemplo, que explican aqueles ou que establecen aqueles criterios que os agricultores deben de cumprir para cobrar axudas. E me interesa resaltar o feito de que, evidentemente non son obligatorios porque van asociados á obtención de axudas, por tanto é obligatorio solo se pretende obter unha axuda por iso, e a mí me parece unha boa maneira de incentivalo. E dúas, que no momento actual hai un cambio, ou estamos a pique de ver un cambio na orientación deses manuais, porque ata o momento actual as boas prácticas se certificaban pola actuación concreta de cada agricultor e, por tanto, tiña que ter unha carga de unha xestión do nitróxeno na explotación determinada, tiña que ter unha xestión das sebes determinada, tiña que deixar un ancho de... E o probable é que no futuro próximo se vai a cara a un modelo no que o que se valía son os resultados ecosistémicos da xestión e non tanto a cociña da xestión. Por tanto, o que se vai a avaliar non é tanto como o agricultor consigue, por exemplo, ter máis diversidade de aves nos campos nos que traballa, senón o feito de que sexa capaz de que haxa máis diversidade de aves, ou de insectos, ou de outro tipo de especies. Entón, eu creo que iso é un cambio importante que ao mellor tamén pode permitir facilitar un pouco a vida dos técnicos, porque xa non se trata entonces de verificar se hai un cumprimento determinado de cousas que poden chegar a ser un corsé demasiado estricto, senón que se trata de avaliar realmente se o efecto que se pretende conseguir é o buscado. Non sei se isto responde en absoluto á pregunta que se planteaba, pero é a que podo dar. Bueno, eu igual tamén quería decir algo, porque eu sí que falei de catálogos, non? Pero, bueno, non me estaba referindo a
en concreto a estes de boas prácticas que establecen directrices e nos dicen que é o que está ben, non? Ou que é o que estaría mellor, ou que é o que podes facer para chegar a ter. Eu falaba máis ben, igual que se recolle o estado actual da paisaxe, non? Desas zonas, pois de que se recollan tamén o estado actual, supoño, é difícil, non é fácil, de iniciativas, non? Que están facendo esforzos, pois o que están tendo un efecto na transformación da paisaxe. Evidentemente é algo complicado porque a paisaxe pois é un elemento transversal, non? Que está en todos os sectores e afectada por decisións que se toman en todos os sectores e que a veces non teñen unha relación directa con eso. Pero eu creo que igual que se fai un esforzo, que está ben que se faga, non? En ver o que temos, pois, desde un punto de vista físico, tamén podemos ver que temos desde un punto de vista social, non? Económico. Vale. Había unha man pedida aquí. Sí, pero hai antes outra máis. Hola, soy Bruno y bueno, quería preguntar un poco en general a toda la mesa por todo lo que se expuso aquí un poco. Mi pregunta es si estos sistemas agrarios que funcionaban antes con bueno, ese derecho constitucionario decantado a lo largo del tiempo sufrieron una transformación tan grande y ahora queremos hacer un esfuerzo que parece titánico desde la administración de reordenar todo esto, porque estuvimos viendo un poco las potencialidades que había, que me pareció muy interesante lo que comentó Ricardo sobre cómo la propiedad fraccionada pues era interesante desde el punto de que bueno, comunidades se autofinanciasen cosas, etcétera, etcétera, o una resistencia frente a lo mejor unos intereses extranjeros o bueno o multinacionales tal que pueden ser beneficiosos en un corto plazo pero no en un largo a nivel estratégico. Entonces, ¿no va un poco toda esta casuística que hay que parece infinita? ¿No es un poco un oxímoron contra una administración centralizada, en este caso territorial, no, pero centralizada al fin y al cabo? Quiero decir, ¿hay la sensibilidad, es posible que tenga la sensibilidad los medios necesarios para desarrollar esa ley? Porque estamos viendo que salen leyes. La que acaba de salir ahora, bueno, ya fue criticada, bueno, no criticada, pero se comentó ayer aquí que estaba regular. Entonces, la pregunta es, ¿ese encaje tendría que ser un encaje de máximos, de mínimos, para no sé, porque estamos viendo que cualquier acción que se haga puede desincentivar tremendamente a hacer unas cosas u otras, y en ese sentido no tendría, hombre, creo que no tiene cabida en nuestro ordenamiento jurídico actual, pero conceptos como ley policéntrica, etcétera, etcétera, que son mucho más, se asemejan un poco más a esa estructura que había antes de derecho local, ¿no? O sea, sé que es una pregunta un poco casi existencial, pero no sé, me pareció interesante. Sí, bueno, a pregunta máis que complicada pareceme amplísima e se o entendí ben sería, no fondo, que facemos ante este cantidade de problemas? Eu, obviamente, non teño unha resposta completa para unha pregunta tan amplia. Eu creo que si me atrevería a decir dúas ou tres condicións para irnos aproximando, por lo menos non empeorar e ir mellorando. A primeira é asumir que a realidade demográfica, socioeconómica e, por tanto, tamén na xestión do territorio no rural galego deixou de ser o que era e non vai volver ser o que era. Por lo tanto, debemos plantexarnos como objetivo non como recuperamos o máximo posible, recoñecendo todas as virtudes que tiña da realidade hai 60 anos, senón como construímos unha realidade diferente adecuada aos tempos actuais. Isto pode sonar moi bastante, pero se queredes, comento con exemplos. Isto expreso un amigo meu que é un experto en demografía rural, Luis Camarero, referido en xeral a cuestión dos problemas do rural na España máis despoboada, di que a pregunta a facerse, máis en xeral, non é por que marcharon os que marcharon, senón por que quedaron os que quedaron e quen máis pode estar interesado en vivir no rural. E eu iso tamén aplicaría ás paisaxes. Esta sería a primeira condición. A segunda
é que eu son partidario non de abandonar totalmente, pero quitarlle importancia aos grandes documentos grandilocuentes que a través de folios ou PowerPoint pretenden diseñar un futuro ideal e prestarlle máis atención. Isto conecta con cosas que saíron antes, que tella a Lola, alguna cosa ten de Eduardo, prestarlle atención a que procesos que nos parecen positivos do punto de vista da conxunto da sociedade se están dando ou que experiencias. Dito de outro modo, máis que pintar nun mapa precioso como nos gustaría que fora a paisaxe, tratar de ir dando pasos cara adiante. E terceiro, e ligo a isto, eu son partidario de darlle cada vez menos importancia aos textos legais xenéricos e moito máis ás políticas realmente aplicadas. Por exemplo, podemos sacar unha lei da paisaxe, que xa saiu fai anos, un catálogo de paisaxes, e permitir que a planificación real da xestión da maior parte do territorio siga sendo unha cuestión sectorial forestal. É o que estamos facendo. Eu digo, para que nos sirve unha cosa outra? Igual que se fora unha planificación exclusivamente agrogandeira en función das necesidades e dos intereses das explotacións lácteas. Pareceríame igual de inadecuado. Entón, eu doulle moita máis, creo que a forma de ir dando pasos cada diante, recoñecendo a complexidade do problema, é asumir un uso diversificado asociado aos tempos actuais, onde non se vai seguir recollendo a biomasa para a cama do gando, pero, en cambio, esa biomasa que crece e que se vai acumulando todos a arbustiva, si pode ter outros usos, onde hai funcións ambientais, recreativas, como espacio de ocio do rural, en concreto das terras de monte, que cando era rapaz non se valoraba porque, home, non estábamos para andar pensando a ver como estaba o monte ao redor, e que hoxe a sociedade si dá un valor, e necesitamos traducir eso en actuacións concretas, máis que en leis, en actuacións concretas. Non, sei que isto non responde á pregunta, e depois, na cuestión da pulverización da propiedade, e iso, o condicionante que supón, bueno, primeiro, iso non afecta aos montes veciñais que teñen un problema distinto. No caso das terras de propiedade particular, en concreto o monte de propiedade particular, eu creo que o conxunto da sociedade galega ten asumido, isto pode parecer que vai contra as tradicións, que esas terras para a maior parte da poboación, polo menos para a miña familia, que tamén destes propietarios de 4 ou 5, son un problema máis que unha fonte potencial de ingresos. Distinto é se é un solar ou potencial solar, pero normalmente é antigua terra de cultivo, porque sobre todo se fixeron unha estrada asfaltada. Na medida en que iso é así, eu creo que hai condicións sociais para adoptar medidas máis proactivas. Non digo contundentes, pero sí máis proactivas, que non se limitan a dicir, bueno, creo unha figura que permite a agrupación voluntaria de fincas e que actúen. Non, porque iso non van ter un incentivo suficiente para agruparse. Si se poden crear figuras, e xa en algún momento funcionaron, figuras de agrupación cunha intervención desde arriba impulsando o proceso. Eu non digo que xa pezas máxicas, pero iso no caso das terras de monte particular. Non vou agotar todo o tema. Entón, eu diría, en torno a esas coordenadas, creo que nos achegaríamos un pouco máis a ir mellorando as cousas. Non o mundo perfecto pintado no PowerPoint. Gustaríame conectar estes dous conceptos que introduces, que é o da capacidade das comunidades para levar a cabo proxectos propios. Este concepto que non sei se te refires ao mesmo que a min, pero falas de políticas policéntricas, refiriste, entendo, a administración multinivel, cando hai moitos centros de poder, en Bruselas, Madrid, Santiago, e despois tratanse de levar a cabo subvencións no terreo local. Isto quería conectarlo co teu concepto sobre burocratización e, sobre todo, co que apuntaba María Dolores Domínguez García, porque pasoume o mesmo que ela, bueno, casi o mesmo que ela fai unha semana, facendo unha entrevista nunha comunidade de montes, comentábame, xa non só no plano temporal, como comentaba ela, que che piden que fagas unhas podas no momento non que non as podes facer, senón que tamén tiveron outro problema, que era, no caso desta comunidade que estaba entrevistando, levaban certo tempo contratando traballadores para levar a cabo traballos de poda, de rareo, de creación de pistas,
eles xustificaban a través das nóminas aos seus traballadores, xustificaban para recibir o diñeiro destas subvencións. De repente, ano 2011, concédenlle unha subvención, entregan todo o papeleo e cando xa lle tocaba de recibir os cartos de volta, chegalles desde Santiago que non poden concederlle a subvención porque neste momento Bruselas di que non se poden ter subvencións a partir da contratación propia. Entón, obrigan as comunidades de monte a contratar a empresas externas para poder xustificar estas subvencións. Polo tanto, xa non é só o feito de que non llo digan con anterioridade, senón que unha cousa que eu creo que todos deberíamos estar de acordo, que é o favorecemento da creación de postos de traballo a través das comunidades de Monteveciña e Mancomún, isto é todo o contrario ao desfavorecemento de isto. A política multinivel, que é dende as administracións superiores, dunha forma ben argallada, podería axudar no local a darlle esta capacidade da que te falabas ás comunidades para levar a cabo os seus proxectos, convírtese nunha fronteira ou nunha cortapisa para que elas podan traballar. Me parece moi interesante por ese concepto que introducías, por eso. Vale, temos Iago Seara pediu a... Ben, hai unha cuestión que desde 2016... Perdón un momento. Señora, he pedido la voz varias veces. Usted me está omitiendo. Perdóneme. Primero, Perdón, no me falta el respeto. No, disculpe. La mano se la doy cuando le toca. Antes que vostede pediu a man 4 persoas. Entón, vostede foi o cuarto que pediu a man e parece unha falta de respeto o que está facendo. Me parece unha falta de respeto a súa. Usted non está seguindo o criterio correcto. Se usted está aplicando o criterio intuito persoal, que non sei sabe o que significa, eu o critico. Sí. Muchas gracias. Básicamente estoy muy satisfecho de que se haya tratado el tema del paisaje en esta última tabla. Porque ayer tuve una intervención para preguntar sobre este tema, en la última mesa y se me contestó de un modo francamente corto. Entonces creo, la cuestión es la siguiente. La diatriba que se pueda plantear en el ámbito local sobre la intervención para una homogeneización paisajística, ¿a quién corresponde realmente? Yo preguntaba al ponente, porque no supo contestarme, si tendría que hacerse manu militari por parte de la administración, cosa que yo he criticado obviamente. Yo entiendo que tiene que ser una gestión propiamente de los concellos, ¿no? Claro, el problema se plantea cuando hay, digamos, un problema entre dos concellos colindantes. Supongamos que lo que se pretende en aras de una, digamos, beleza paisaxística, pois é que haxa certa homoxeneización, ¿no? Entón, claro, esta é a cuestión. Quen decide neses casos? Os catálogos de paisaxes, os atlas, etc., teñen unha función de tipo informativo moi válida, tamén como catálogo de montes, etc., pero o que non pode ser son vehículos de imposición. Eu penso que este tipo de cousas hai que deixalo precisamente a autonomía municipal. Era un pouco que quería reflexar. A Edelmiro quería plantexar unha cuestión puntual. Vamos a ver, sobre as propostas de actuación que vostede manexou. Fala de un novo equilibrio entre propietarios e usuarios. Tema xurídico 100%, que evidentemente tería que ser tratado pois como un pouco máis de profundidade. Como declaración de principios, como digamos que como desiderata parece magnífica. O que pasa é que a aplicación é un pouco complexa. Cando vostede dixo eso, a min veume inmediatamente unha referencia mental á Revolución Francesa. A Revolución Francesa fixo algo parecido. É dicir, unha revolución que basicamente pois era, foi burguesa 100%, pero que creou, curiosamente, no tema dos campesiños, pois unha revolución tal que os que eran campesiños convertíronse en servos realmente. Entón, esa, digamos, homoxeneización que vostede habería que facela moi ben, e sobre todo contextos xurídicos, porque a referencia que se fai a omisión de burocracia, etc., estamos todos de acordo con ela. Pero a parte legislativa é fundamental. Eu
non sei se a mellor pois estou falando porque sinto un pouco afectado polo tema, pero creo que non se pode omitir así de un plumazo as cuestións de tipo legal. Despois, sobre os novos incentivos e tal, e xa remato, sobre os novos incentivos, digamos, a conxunción deles ou a unificación deles é unha pura desiderata. O que coñece un pouco a administración, e supoño que vostede a coñece, sabe que a multiplicidade de cousas e tal non se suprimen do día á noite. Nada máis, gracias. Bueno, breve, pero trato de que se responder directamente ás dúas cuestións que plantexa. Cando falo de novo equilibrio entre propiedade e usos, ou entre dereitos asociados á propiedade e dereito de uso, no fondo estou aplicando, eu creo que os principios da Iglesia Católica, que é a función social da propiedade. A miña radicalidade chega, o meu radicalismo chega até aí. E en como leválo a cabo? Pode haber elementos que impliquen cambios no marco legal, nunca, desde logo, no marco constitucional, por ir diseccionando, é dicir, a limitación dos dereitos asociados á propiedade en función da función social da propiedade é algo recoñecido constitucionalmente, pero máis que cambios legais, eu creo que o avance nesta dirección plásmase en medidas ou de rango legal menor ou en políticas realmente aplicadas. Por exemplo, se hai unha ordenación efectiva de usos do solo onde se establece para que aptas cada tipo de terras, estamos poñendo por diante o uso adecuado da terra por encima dos dereitos de propiedade, na línea do que eu digo. Si se crea unha figura, como xa houbo, e tuvo todos os controles legais, que eran as antiguas unidades de xestión forestal, e, no fondo, a Sociedade de Fomento Forestal, que o actual goberno da Xunta creou no seu lugar, están camiñando na mesma dirección. A última regulación da Sociedade de Fomento Forestal permite que, se nun perímetro hai unha maioría de propietarios que teñan un proxecto de ordenación dese monte e queda no medio unha minoría, e o proxecto maioritario establecese para o conxunto do perímetro. Eso está en normas aprobadas. Se un lee as recomendacións, de momento son recomendacións, habrá que ver en que medidas se levan a cabo, que acaba de aprobar, acaba de aprobar o Parlamento Galego, derivados da comisión que se creou polo tema dos incendios e a política forestal, non vou entrar en detalle, cosas que parece que van na línea correcta, outras nas que non estaría tan de acordo, pero en conxunto marcan moitos cambios, moitos pasos xusto nesa dirección de modificar o equilibrio entre propietario e usuario. Entón, eu creo que é moito máis cambios graduais nas políticas realmente aplicadas e nos incentivos que non un gran cambio legal e para nada revolucionario. E sobre os incentivos, é certo que a administración ten, digamos, moitos ámbitos de actuación. Pero iso non fai imposible a coordinación. Eu non vou falar aquí da miña outra vida, que ademais é máis de 10 anos, cando si tiven experiencia directa de xestión, pero podo asegurar que é perfectamente factible o de coordinar o tipo de incentivos. Polo menos, non conceder incentivos en sentido totalmente contraposto. Por exemplo, non é lóxico, e vou poñer un exemplo que non é dos típicos, non é lóxico que eu, por un lado, este fomentando instalacións de turismo rural e, ao mesmo tempo, pegado a esas instalacións, granxas de porcos. Porque vou ter un problema. Entón, terei que organizar, non pode ser que no mesmo ámbito, ou pretender un uso recreativo do territorio en zonas densamente poboadas, como é todas as rías baixas galegas, ao mesmo tempo que permito que se creza de forma incontrolada o espacio arbóreo até a porta das casas, principalmente eucalipto. Entón, eu creo que ese tipo de cosas sempre pode quedar imperfeccións, pero o problema que temos actualmente é a nosa cultura e concluo xa, a nosa cultura é que cando hai un problema, eu creo que será o sur de Europa, de logo en toda España haina e en Galicia tamén. Cando hai calquer problema importante, a nosa solución é unha lei. Vamos a aprobar unha lei, outra lei. E hai moita menos vixiancia social, eu digo, somos corresponsables todos os cidadáns, por en que medida iso se traduce en decisións concretas e nas políticas realmente aplicadas. Eu cada vez doulle menos relevancia
os grandes marcos legais e máis as políticas realmente aplicadas. Sei que isto non responde a toda a complexidade das cuestións que plantexa, pero dentro da miña imperfección intentei responder. Moitas gracias, presidente de mesa. Eu quero declinar facer a miña pregunta en aras de que outros que están ordenadamente esperando a intervención podan facela. Moitas gracias. Non, a túa era a primeira. Declino para non... Non hai máis pedidas ya. Ben, a realidade que ten os montes en este momento en Galicia ten moi ben expostas desde o punto de vista geomorfológico, situación, estado, normativa, etc. Pero hai unha cuestión que se agrega a todo este debate, a todos estes procesos sobre a formalización e a definición da paisaxe, que é a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia do ano 2016, que é obrigado a poñelo aquí porque estamos na Casa do Consello da Cultura Galega, un organismo asesor e de informativo vinculado, como sabedes todos, nada menos que ao Estatuto de Autonomía, non? Máis aló do legislativo. Pero hai esta cuestión é a definición, ese discernimento físico, espiritual ou inmaterial e real, inmaterial, que é a creación da figura do paisaxe cultural. Desde unha perspectiva non territorial, non administrativa, sí, de outra maneira, e urbanística. É o paisaxe cultural, unha definición moi clara con un artículo da lei que onte falábamos del. Eso, de logo, tanto a todos vostedes que estades facendo traballos moi interesantes por a exposición que están aquí, faltalles entonces entender esta realidade legislativa, normativa, pero que supo capturar unha realidade que é a do paisaxe cultural. Entonces, como vamos a facer en esta cuestión de seguir adelante con este planteamiento? De acordo? La pregunta... Bueno, yo quiero hacer una intervención que tal vez tiene relación con varias de las cosas que han salido aquí. Paso galego. A maior parte do traballo que eu teño feito en contacto coa administración está relacionado cos hábitats de protección prioritaria e creo que hai cousas que plantexan similitudes, inda que non sexa o mesmo que as paisaxes culturales, que é un tema que tamén me interesa moito, nas respostas que os entes legisladores, creo que a calquera escala, da mesma Europa que os municipios, soen ter. E as preguntas básicas que queremos conservar, que queremos preservar, cal é o estado de referencia. Normalmente a resposta é unha foto fixa. Alguén decía a intervención antes, si vamos a poñer incluso ata a cor que debe ter a miña porta, entón, que é o obxectivo a conservar? Que é o que queremos que se reflexe? Isto nos hábitats de protección prioritaria é prácticamente o mesmo. E a miña resposta eu daría, a miña opinión, ten que ver moito co que se plantexou hasta agora aquí. O que temos que preservar son os procesos e as dinámicas. O que temos que preservar é aquilo que fai resiliente unha paisaxe ou fai resiliente un hábitat e os seus servicios. Eso é o que temos que preservar. Pero a dinámica ten que estar incluída. Non podemos simplemente decir isto que hai hoxe ou era o que había fai 40 anos e isto o que queremos ter para hoxe e para dentro de 100 anos. Eso é imposible. É un imposible. Non é posible de ter as dinámicas. E estou tamén de acordo en isto, por suposto, son moi afín ao término paisaxe cultural, porque a miña visión é que o que nós vemos é realmente, prácticamente en toda Europa, é unha paisaxe cultural. Non hai forma de entender o noso territorio, non hai forma de entender o que somos sin ter en conta a historia acumulada no tempo de esas transformacións que teñen ocurrido. E algunhas son moi recentes, ou como decían Dion, non respostan a mesma velocidade unhas que outras. O seu nivel de resiliencia é distinto. Pois xa sei que é unha especie de robo para tirar no peto dos desexos, pero creo que as políticas o que teñen que dar un cambio radical e non intentar preservar fotos fixas, sino intentar preservar as dinámicas.
e como se poden recuperar esas dinámicas e os procesos. Aí simplemente, bueno, totalmente de acordo, engadir que precisamente para cambiar esa preservación de fotos fixas, ¿no? E facer un pouco leis nese sentido, sin ter en conta as necesidades, as problemáticas ou a mesma diversidade que comentabas ti antes, é necesario empezar a facer leis que se sean realistas, é dicir, que teñan en conta a realidade, neste caso, das paisaxes, a xente que as habita, as necesidades e a economía, non? Daí, bueno, un pouco como comenzábamos esta mesa, que era a proposta que facían onte, non? A necesidade de incluir determinadas miradas e determinadas maneiras de xestionar desde a administración por unha parte e das comunidades locais por outras, non? Bueno, non sei se alguén quere preguntar algunha cousa máis. A mesa quere comentar algo? Bueno, pois son as 2 da tarde, creo que cumprimos o horario e vamos clausurar as jornadas. Moitísimas grazas aos participantes da mesa e, por suposto, os participantes da xornada de hoxe. Se vos parece ben, nun momentiño clausuramos damos por rematada